Imos realizar operacións con moles, para o cal compre definir cal é a masa correspondente a un mol, o número de partículas correspondente a un mol ou o volumen dun gas que corresponde a un mol. A masa correspondente a un mol é o que se coñece como masa molar. Para calcular a masa molar, temos que coñecer as masas atómicas ou as masas moleculares das moléculas das que se trate. Por exemplo, a masa atómica do hidróxeno é unha unidade de masa atómica. Recordade que estes valores os temos na táboa periódica. Se a masa dun átomo de hidróxeno é unha unidade de masa atómica, a masa dun mol de átomos de hidróxeno, que notaremos desta forma mm, ou masa molar do hidróxeno, ten o mesmo valor, pero expresado en gramos. Se a masa do oxígeno é 16 unidades de masa atómica, a masa molar ou masa dun mol de átomos de oxígeno é 16 gramos. No caso das moléculas o mesmo. Se a masa dunha molécula de auga é 2 veces a masa do hidróxeno máis a masa do oxígeno, é dicir, 18 unidades de masa atómica, a masa molar da auga é 18 gramos. Se nos dan un determinado número de partículas, temos que indicar cantas partículas ten un mol. O número de partículas dun mol. O número de partículas dun mol é o número de Avogadro. 6,02 por 10 elevado a 23 partículas, se sexan átomos ou moléculas. Por exemplo, un mol de átomos de hidróxeno, cantas partículas ten? Pois 6,02 por 10 elevado a 23 átomos de hidróxeno. Un mol de átomos de oxígeno son 6,02 por 10 elevado a 23 átomos de oxígeno. Un mol de moléculas de auga son 6,02 por 10 elevado a 23 moléculas de auga. No caso dos gases, o volume dun mol de gas se coñece como volume molar. Se traballamos en condicións normais que se corresponden cunha presión de unha atmósfera e unha temperatura de 0 grados centígrados ou 273 graus Kelvin, segundo a lei de Avogadro, o volume dos gases é proporcional ao número de moles, cando a presión e a temperatura se manteñen constantes. É dicir, o volume é unha constante polo número de moles. A presión e temperatura constantes. Canto ocupa, por tanto, un mol de calquer gas en condicións normais? Bueno, pois segundo a ecuación de estado dos gases ideais, é dicir, P por V igual a nRT. O volume é o cociente entre nRT e a presión.
Calculemos o volume correspondente a un mol. N é o número de moles, un mol. R é a constante dos gases, 0,082 en atmósferas litro, mol, grau Kelvin. A temperatura, 273 Kelvin para as condicións normais. E a presión, unha atmósfera. Fixadevos que as unidades da temperatura e da presión veñen condicionadas polas unidades que ten a constante R dos gases. Facendo operacións, obtemos un valor de 22,4 litros, que é o que se coñece como volumen molar en condicións normais. Se tiveramos outras condicións de presión e temperatura, poderíamos calcular o volumen normal, o volumen molar, nesas condicións. Bastaría sustituir a temperatura e a presión por esas condicións. Xa podemos, entón, calcular, facer cálculos co número de moles. Chamaremos N ao número de moles. Para calcularlo, vamos a dividir a cantidade total entre a cantidade correspondente a un mol. Por exemplo, no caso que nos den unha masa, o número de moles será o cociente entre a masa total e a masa correspondente a un mol. Imaginemos que esa masa son 100 gramos de auga. Bueno, pois o número de moles será cociente entre a masa e a masa molar. A masa son 100 gramos e a masa molar da auga 18 gramos por mol, que nos dá un cociente de 5,56 moles. No caso que nos den o número de partículas, como calculamos o número de moles? Bueno, pois o número de moles, neste caso, será o cociente entre o número total de partículas e o número de partículas dun mol, que é o número de Avogadro. Se o número de partículas é, por exemplo, 10 elevado a 25 moléculas de auga, cantos moles serán? O número de moles é o cociente entre o número total de partículas e o número de partículas dun mol. 10 elevado a 25 moléculas entre 6,02 por 10 elevado a 23 moléculas que ten un mol. Eso nos dá 16,6 moles. Se nos dan o volumen dun gas, podemos tamén calcular o número de moles. O número de moles será o volume entre o volume correspondente a un mol, ou volume molar. Se o volume son 5 litros, por exemplo, de oxígeno gas en condicións normais, o número de moles será o cociente entre o volume total e o volume correspondente a un mol. O volume total son 5 litros e o volume molar en condicións normais 22,4 litros por cada mol, que nos dá un total de 0,22 moles. Se non foran as condicións normais, calcularíamos o volumen dun mol nesas condicións e calcularíamos logo o número de moles da mesma maneira. Recorda, o número de moles é o cociente entre a cantidade total
e a cantidade correspondente a un mol.